esta piña. Hola, ¿qué tal? Me saluda la cámara. Aquí. ¡Astro Barreiro! ¡Nos somos no! ¡E vos os que copiades!
igual, nos falta una mitad. Vuelvo mañana y tú te fuiste ayer. Cuando regreses tú la
non bailamos. Nós non chupamos cama. Esta xente non vale. A nos dan Vamos. Vamos. Pero Bota un. que se os rastreños son coa xente, por da feira, teñen a miña bendición para sempre, porque para o entroido de Salceda, seguro, seguro, que somos o seu referente.
Ahora sí, Laura de Copas. ¡Vamos allá! ¡Shakira, Shakira! ¡Vamos! ¡Carnaval da Feira! ¡Atención, Castilla! Oro Centreiro non necesita presentación, porque nosa música é o todo que anuncia a diversión. Deixen paso as que... Se siente perfecto. Hola, buenas. Estamos aquí entrevistando a una de las componentes de la comparsa del Castro Barreiro. ¿Qué tal se siente estar aquí? Bien, bien, contenta, con salud. Muy bien, venga, fiesta para todos. ¿Tú también estás contenta de estar en esta comparsa aquí metida? ¿Pasarlo bien? Bueno, los compañeros. Muy bien, venga, vamos. ¡Lumbe, festa! Vamos a bailar un poco aquí.
como a Sagrada Familia, ainda en construcción, a Pedrera ou o Parque Güell. Faleceu o atropellou un tranvía. Non di, sí, faleceu porque atropellou un tranvía. Ollo Castriño, non ves, non vos pille o tranvía que vexo por aí. Mirai que o chofer da feira. Fuxi, fuxi del, fuxi, carnaval da feira, sempre así. Hai que pillo concello que estes cables hai que levantalos 3 metros máis para arriba. Nosas carrozas en altura vamos ter que quitarlle metros porque non está o concello feito para nós. Hai que cambiar as infraestructuras. Era a vez un do Castriño tan desesperado que nada, non existe. ¡A Fábula! ¡No 2026! ¿Usted qué es? ¿Del sur de España? ¿De Granada? ¡Ah, no, de Sevilla! ¡Sí, señor! ¡Dice usted casi ingeniero nuclear! ¡Así es! ¡Hábleme de la fusión! ¡La fusión!
quita. Carnaval de feira. Adán e Eva desterrados. Newton con traumatismo cranoencefálico. E Branca Nieves envenenada. Por seguir comprando mazáns.
preguntas, os feitos son claros, as probas contundentes, o impacto irreversible. Declarámonos culpables, culpables de facer historia, culpables de amosar ao mundo este espectáculo inigualable. Castro Barreiro 2026, o legado continúa. Feiriña non é a idea, é o acabado, non é a temática, é a execución, non é levar a Gaudí, é entendelo, porque copiar a forma é fácil, copiar o nivel, aí xa é outra cousa. Traer algo parecido, vale, facelo mellor, aí xa é unha cousa máis complicada. E cando a comparación é directa, Feiriña, aí non hai excusa posible. Vamos, o espectáculo continúa. Lubena sin nada más, Castro Barreiro en directo.
civilización.
Vamos a festa que non pare, Castro Barreiro 2026, xa estamos aquí. Feiriña, por favor, recordade bien chorados da casa, vale? Os nosos maiores non contan os anos, non, contan os entroidos que lle gañamos a feiriña. Meu avó tiña 95 entroidos, e sabedes que dicía? Eu non son vello, son campeón veterano. Porque aquí non se envellece, aquí acumúlense victorias. Así non vemos pasar o tempo, vemos pasar a historia. Aquí cada ruga é unha victoria, cada caña é un recordo, cada ano é unha confirmación de que somos o mellor carnaval do mundo. Castro Barreiro 2026, espectáculo puro, arrasando ano tras ano. ¡Vámonos! Pero vos gastades 3.000 euros na comunión dun fillo que non irá a misa noutro rinte, e así vai o mundo. Ai, Josefa, o teu marido no xardín, no mío, tens que calar un pouco. Carnaval na feira. Los Estados Unidos están desarrollando unha inteligencia artificial para os robots, que habendo tanta xente ali necesitada. ¡Bótalo, Castrino! As motos da comparsa do Castrino desde que se apuntaron a natación conseguiron beber os 2 litros de medio de auga que le recomendou o médico. Espectadores de Salceda, vamos decir os 2 millóns chistes de España. 1. A justicia igual.
Presumes de ser un lince e de ter moita visión, pero eres como unha luciérnaga, que es unha luz no cu e oscuras o corazón. Feiriña, o voso carrancho de carnaval é como un disco de resetón. Ao principio entusiasma, pero despois dá un remo collón.
descanso. Imos dar paso aos peoneros e enseguida volvemos. Pero ti, onde me metiches, intruder? Que foron a Pelo Concha e o tuito PVC os que che deron as instruccións para facer esta ruta ou que? Tranquila, meu amor, non te poñas nerviosa. Ponte aquí comigo que vamos a sacar un selfie. Aproveita para aspirar este aire deste entorno. Ai, para. Non empeces a darme a chapa co tema do viño, Que estás todo o día igual. Que se diversas castes, distintas elaboracións, o coidado da viña, a poda, a colleita e toda esa murga. Xa che dixen que estou farta de facer rutas onde sempre acabamos ou metidos nunha bodega, ou nunha cata, ou en calquera festa do viño que haxa por aí. Calquer día van nos coller nun control de alcoholemia. Imos ter que deixar a intruder ali
casa. Ademais, ti hoxe dixéchesme que me ibas traer unha ruta intruder cultural protagonizada polo arquitecto Antonio Gaudí. E aquí estamos. Dixente que te iba a traer de ruta intruder cultural a ver as obras de Gaudí. E aquí as teis todas, nas carrozas e comparsas do barrio da Feira. Pero ti, tomas mo pelo ou que? Eu imaginábame unha ruta por Astorga, Comillas, rematando en Barcelona. Vai ti traerme aquí a mirar isto, a carroza da feira. Bo, pa iso íbamos como ano pasado no medio da comparsa de Castro Barreiro. Sí, pa que me vistan como ano pasado, de home ou de hojalata ou de porquiño. Un tío como a min que me vistan de porquiño. Está calado, aquí no Barreiro non me toman en serio. No, seria estou me pondo eu. E ti vas coller o teu viño e a tua moto. Esta noite vas dormir ti soliño na tua amada bodega do Ribeiro. Veña, vamos, pa casa. Estes dous, con tal de ser os protagonistas, non saben que facer. Bueno, e agora sí, veciños de Salceda e visitantes de outros povos, a todos moi boas tardes. Un ano máis, a feira acode a súa cita co carnaval e seguindo a súa liña habitual, adicando as súas carrozas e comparsas a temas de actualidade, culturas milenarias, grandes efemérides e demais temas destacados. É por isto que, aproveitando que este ano vanse cumprir 100 anos do falecemento do ilustre arquitecto Antonio Gaudí, e que está previsto culminar unha das súas máis grandiosas obras, a Igrexa da Sagrada Familia, que mellor motivo que adicarlle o Carnaval da Feira a este gran xenio. Antonio Gaudí naceu en Reus en 1852, nunha familia de caldereiros. Non destacou nos seus tempos de estudante de arquitectura, pero si o fixo na súa vida profesional. Para isto, contou coa axuda económica do seu amigo e mecenas, o industrial catalán Eusebi Güell, que financiou gran parte dos seus proxectos en Barcelona e outras cidades. Gaudí foi pioneiro na utilización de materiais de refugallos, como anaquiños de cerámicas, moi presentes nas súas obras. Foi unha das grandes figuras do modernismo e inspirou a meirande parte das súas obras en min, a natureza, na que dicía atopar a esencia e o senso da arquitectura, facendo as súas obras máis belas e intentando ser o máis sostibles posibles. 7 das súas obras foron declaradas Patrimonio da Humanidade, e iso que a Sagrada Familia, na que traballaba case en exclusiva no momento do seu falecemento en xuño do ano 1926, aínda está por rematar. Unha obra que, sen dúbida, tamén será declarada Patrimonio da Humanidade. E agora, aproveitando a maxia e as licencias do carnaval, deixarei que sexa o propio Gaudí que nos amose as súas obras presentes nestas carrozas e comparsas da feira. Moi boas tardes a todos. Moitas grazas, señora Natureza, pola túa presentación e os teus eloxios á miña obra. E moitas gracias ao barrio da Feira pola súa presentación destas obras nestas fermosas e bonitas comparsas. Agora que se achega o centenario da miña morte, vexo con moita ilusión que por fin se están a rematar os traballos da miña obra máis representativa, a Igrexa da Sagrada Familia, cuya imaxe preside a carroza dos músicos da feira. Tamén temos a Casa Batlló, representada a golpe de pincel, ou o Capricho de Gaudí, obra encargada polo Marqués de Comillas. E non podemos deixar de nombrar a miña obra máis importante culminada en vida. Esta obra foi encargada polo Conde Güell. É coñecida mundialmente como o Parque Güell, un dos elementos máis visitados en Barcelona nos últimos anos.
Aquí representados temos a Salamandra, que está na parte alta da escalinata que vai dende a entrada á sala hipóstila, sobre a cal temos a gran praza co seu precioso banco ondulado revestido de pequenos trozos de cerámica. Para, madre mía, menuda chapa. Primeiro intruder, agora o señor maior estes da feira só traen aquí cousas intelixentes e sesudas que a nadie lle importan. No Barreiro o único que nos dá a chapa é o intruder, pero bueno, como solo nos fala de viño, ainda vamos aguantando. Pero este da feira, coas súas grandes civilizacións, os seus grandes arquitectos, as efemérides, mira que son pesados. Deberíades de facer como no Barreiro. Mirar que carroza chea de monecos e macacos. Con eses macacos, seguro que van facer a carroza do ano seguinte. Iso sí que é eficiencia e sostenibilidade. Pero se non temos gana de reciclar, facemos como ano pasado. Alquilamos uns Transformers e listo. Como dicía o neno aquel da tele, e que carallo de traballo lle iba a dar se os alquilaron? Pois iso, a pena foi que o estreladiño iba tan tomado que o Transformer iba máis a gatas que a pé. E xa non digamos eses discursos do fillo da Rossi de Palma. Xa son un clásico, pois vai ano tras ano. O que si temos claro é que a Fuenconita non a vamos a volver a levar, porque últimamente non lle entendemos nada, fala como medio portuguesado, non sei. É a comparsa, que fan desa roupa da xinxeleza unha virtude. Elas, con 4 pelucas e 4 farrapos atados con grapas, xa teñen vestida a manada. Que bonito ese baile que fan, chamanlle o baile da estampida. É o sonido da murga, un ruido ensordecedor. E por último, e non menos importante, que perfección en todos os eventos que facemos no Castro Barreiro. Mira, aí tens un exemplo diso. Aí ven por movirose tubito PVC. Deben de andar buscando os participantes do trail dos perdidos. Que boa xente son. Como se preocupan por esa xente que aínda anda desaparecida polos montes de Salceda. Ui, Parvoirosa, queres dicir algo? Sube. Boas tardes. Quixera aproveitar este día tan sinalado e que está a Praza do Concello chea de xente e como eu son unha das principais organizadoras do Trail dos Perdidos para comunicarlles que se algún dos aquí presentes localiza algunha persoa con roupa deportiva perdida polo monte, por favor, mandadeo de volta para o Castriño, porque hai un mes que celebramos o noso trail e aínda nos faltan participantes por recuperar. Está ben así, tubito PVC? A min non me digas nada, Parvoirosa. E que mira que sodes burros organizando eventos. Por iso, eu agora non vos axudo nada máis. Para o próximo ano, aínda vedes que sin corriente ou repartir malos trofeos. Veña, anda, que non te enteras de nada. Iso xa nos pasou este ano. En fin, veña, vamos. Non somos nós, Fortaleza Perdida! Señora Natureza, quen son estes dous que están buscando xente perdida polo monte? E o señor este maior tan maleducado que osa interrumpir a presentación do mellor carnaval do mundo e ensalzar a chabacanería e o mal gusto do Castriño. Oyes, eu son un condutor profesional e veciño do Castro Barreiro, Que pasa? Que o danzante dos navaciños e o perote non arrean o posto, pois vime pa aquí a molestar un pouco. Meu avó xa era condutor, concretamente maquinista do tranvía en Barcelona, pero tuvo que liscarse para Galicia a esconderse no Castro Barreiro. Alí, a xente, promovida polos curas da Sagrada Familia, quería no linchar. E todo porque unha noite que meu avó, bueno, entre outras, que iba un pouco mamado, atropellou o mendigo que andaba polas vías. E non entendía nada, nin que matara ao presidente ou ao alcalde. Ajá, entón foi seu avó que me atropelou cando me dirixía a rematar os traballos na Sagrada Familia. Está claro que toda a broza, basura e xente mala acabades no Castriño. Así que, por favor, baixa desta carroza que a vas acabar ensuciando. Vale, pois, marcho que teño que marchar.
E agora, rematada a nosa presentación e libres de elementos do Castriño, invito vos a todos a seguir disfrutando do magnífico Carnaval da Feira e a que nos acompañedes ata o recinto de festas, onde, ao chegar, teremos a actuación do único e espectacular rancho de Carnaval da Feira, seguido dunha gran verbena amenizado pola orquesta La Fórmula. E se queredes continuar un pouco máis coa troula, podedes voltar o próximo sábado á gran celebración da Queima do Castriño, á beira do regato da Meixoa, seguindo a festa na feira, onde se servirán tapas varias e todo isto amenizado pola orquesta Asia. ¡Vamos todos para a feira!
parece vulnerable al fuego. Paco, baja la temperatura de la calefacción que la sama para mi madre. Carnaval da Feira. Número 2. Natalia Valdemar. Un maestro para 35 alumnos, un médico para entre 300 pacientes, y con estas escoltas son políticos. ¡Ahí lo veis! ¡Carnaval da Feira! Carnaval do Castriño, díxome que xa pasaron 2 meses en que comprou un vídeo. Vamos a estar a gente do internet. E dixe, aí non me chegou. Carnaval da Feira. Unha maravilla. Agradamos a las señoras dos colindantes que empezaran a súa promoción. Se siente de verdade. Acompañáinos o Concello. Alí viviredes o que é o Carnaval que suspira a nosos poros, a nosa sangre.
posición número 3. ¡Vámonos! ¡Gracias a todos! Aquí se destino a Feira. Agradeciéndoles un mano más que estuvieron con nos y nos acompañarán. Nesta esfarrapada onde a realidade se funde co fantasía, os dous barrios máis fermosos de Salceda, polas súas xentes humildes, traballadoras, unidas nas penas e nas glorias, onde ao chegar aquí o ritmo vive nas penas, onde o teu carnaval permítenos ser que queremos ser, os maestros de ceremonias do entroido de toda Salceda. Carnaval da Feira!
de 140 anos. Non é manter unha tradición porque sí, é unha evidencia, é o que nos fai un pobo unido e que ten estas fantásticas festas. É un pobo que xamais o poden enganar, porque solo o esforzo consigue o auténtico objetivo deste carnaval. Adiós, salterenses, adiós, Concello, adiós, bares e boiños. Nos vamos xa!
poidades apreciar un pouquiño mellor a nosa arte, vamos a proceder co discurso. ¡Vamos, chicos! Ahora sí, Están descongelados. No, yo estoy aquí bailando, porque al final se mueve, hay que moverse, ¿no? ¿Puedes así pasar por esos micros? Son predicados a pasar. Hola, buenas tardes. Para. Hola. Qué bien. Hola. Espera, tranquila. No va. Vale, non lle toques no botón. Se volveron encendidos. Tranquila. A ver, tranquilo. Tranquila. Hola. Ola, boas tardes e benvidos un ano máis ao increíble entrega do Caso Barreiro. Este ano queremos representar polo centenario da súa morte a un dos arquitectos máis famosos da historia de España, Antonio Gaudí. Antonio Gaudí foi moito máis que un arquitecto. Foi un creador visionario que transformou para sempre a maneira de entender a arquitectura. A súa obra, inspirada na natureza, na xeometría e na espiritualidade, rompeu cos estilos históricos e deu lugar a unha linguaxe propia e reconhecible para todo o mundo. Hoxe, gracias á magia do Carnaval, podemos ter aquí con nós, neste día tan especial. Boas tardes. Éncheme de orgullo estar aquí, disfrutando desta magnífica carroza e desta marchosa comparsa. Pero, se mo permitides, teño unha pequena queixa e unha pequena dúbida, queridos turistas. Pois debería, señor Gaudí. Que foron ese balbordo, eses sermón que se escoitaron aquí fai uns simples? Que eran esas formas tan abstractas? Non. Perdonen a abstracta pola comparación. Feístas? Non, ata feísmo do ten explicación. Iso tamén ten explicación, o que non ten é perdón. Ano tras ano, no encoido, a veciña da feiriña empeñese en mostrar a súa arte. Esa glamosear, a súa manada, sea de farrapos e falta de originalidade, para acompañar o momento de turno, mentre rezan para non quedar tirados polo camiño. Sí, deixallos que vai mediante, que tiren. Pero a mí que non toquen nada, Desculpe, e que leva vostede? Eu son un obreiro. Vos andades aí, e que dice, jajá. Pero a Sagrada Familia non se levanta soa. E para conmemorar a este personaxe, neste 2026, queremos rematar a estrutura principal e a Torre de Xesucristo. Pero como estes pailans se acerquen aquí, isto non se remata nin de broma. Iso tamén é verdade. Para eles, chegar a tempo semella que significa tarde, mal e arrasgo. Pero sería que votar a máis de xestión, pois é sabido que a súa convicción no económico vai caminar a túa destrucción. Iso digo eu. Iso digo eu. Tan só que fixarse nos esperpénticos resultados dos eventos que organizan. Destacando o enorme churro da danza extrema.
extrema unción é o que lle fai falta a esa carreira. O coitado monte destrozado. O matonciño macerado tendo que mirar para outro lado, porque se arrasaron, eran do porcado. E mentres o Merinchuzas, contento como un cuco, por tremendos beneficios, e a comichón ainda está agarrando. A ver, deixade de falar destes pintamonas. Monseñor, agradézolle pola miña alma o seu traballo, pero mellor vai ser que se tome este día como merecido descanso e invito ya a vostede e a todos e todas vos, querido público, a disfrutar das festas en Troilo de Castro Barreiro. ¡Viva Castro Barreiro!
Thank you.